Seguimos no do iroxe na compañía de Pepe Castro, de Marta Álvarez e de Javier Carnota. Semella que ese asunto das fotografías de Alberto Núñez Feijo e Marcial Dorado do que falábamos antes de marchar a publicidade lle deu un novo pulo a Pachi Vázquez, o líder dos socialistas galegos, porque este día estivo moi do protagonismo e non por algo que tiña que ver cas primarias do PSDG, non? que era o tema recorrente na, nas últimas semanas e nos últimos meses. Bueno, estamos un pouco a espera de que nos diga claramente se estará ou non nesa carreira por volver ser o líder do, do partido en, en Galicia. Xa sabemos que non estará nesa loita pola Secretaría Xeral José Blanco, que xa dixo que se aparta da primeira liña política, sexa cal sexa o resultado dese proceso judicial no que está inmerso. Así que temos a José Ramón Gómez de Esteiro, Eh, candidato xa en firme, eh, eh, o que lle pode sair un competidor, eh, Iván Puentes, o exalcalde de Fene, cabeza visible do, da plataforma Novo Socialismo Galego, que vai empezar a explicar o seu proxecto polas bisbarras galegas e eh, a toda a militancia. Eh, non sei que impresión tedes vos de como se está a encameñar este proceso de renovación Las filas socialistas. Quiero empezar por, por Marta Álvarez. A ver eh, cuáles son sus impresiones. Siempre interesantes. Bueno, no. Vamos a ver, no es que yo sepa mucho de los interiores del Partido Socialista. Pero bueno, a mí la impresión que me da es que Pachi Vázquez está, digamos, retrasando y retrasando todo lo que puede su definición. O sea, no acaba de definirse. El que ten decidido, pero La impresión no es que se va a presentar. Lo que pasa es que yo creo que está valorando, valorando los apoyos y bueno viendo a ver si eh, tendría apoyos suficientes. Pero yo pienso que se va a presentar. Entonces serían tres. ¿Mm? Y, y bueno, <coughs> no sé cómo está. La, bueno, la militancia del SOE está claro que quiere un cambio. ¿Mm? O sea, que no quiere más de lo mismo. O por lo menos eso es lo que yo percibo en la calle, ¿no? no solo en Galicia, sino también en Madrid. Es decir, se necesita un cambio, se necesita reorientar el partido, se necesita ilusionar a la gente, se necesita darle esperanza, etcétera, etcétera. Entonces, evidentemente, en mi opinión, eso no lo conseguiría Pachi Vázquez. ¿sí? Lo podría conseguir o Iván Puentes o Besteiro, si son los que de momento son los únicos que de momento se presentan. pero bueno, non lo sé. Marta cree que Pachi se vai presentar. Eu creo eh, que sí. Eh e Pepe creo que tamén, non? Eu creo que tamén. Alguna vez o <laughs> tedes por aquí, sí, non? a mí o que se me está facendo moi largo o proceso, todo sí. este proceso, non? Porque na vida cando nos pasa calquer precance e temos unha ferida, bueno, pois pues unha ferida hai que curala de inmediato, non? unha ferida ben curada pode ser incluso unha fermosa cicatriz. Pero unha ferida que este supurando aí tanto tempo constantemente como é a crisis do Partido Socialista, hombre, eu creo que, que está perxudicando severamente o Partido Socialista, non? que reflexa, aparece con unha profunda división, agora mesmo temos posiblemente tres candidatos, Iván Puentes e acaba presentándose, Besteiro que anunciou a súa candidatura, e seguramente Pachi Vázquez, non? Eh, son demasiados candidatos para tan pouca militancia, creo eu, non? O que teñen que facer é eh, presentar entre todos, coordinarse, presentar un proxecto, vender ben a opinión pública, mostrarse como alternativa e buscar un líder, pero de inmediato. E que non prolonguen máis o proceso porque os perxificados son eles. A ver, Javier... Javier hay sabe que... máis que a mí ésto, Esa, Algo inmediatez. máis hay hay que a nos Que calquera dos tres no, sí. A inmediatez eh, Pero como as curas, non podo dicilo todo <risa> <risa> no, eh, Vamos a ver, a inmediatez eh, Ao final chega Chega É dicir, ora, de de tanto pedir que sea de inmediato, realmente os tempos foron pasando igual, non vou decir que non que non se tivera feito, pois eh moi longo un proceso que comenzaba eh, ao final das eh, eleccións autonómicas, non? E que esa se veña arrastrando do das xerais, é dicir, un proceso que se vai facendo longo por tamén a decisión de Madrid de, de aplazar o seu proceso, non? É dicir, parece que coincidían eh, neste caso as dúas posicións e Y al final, pues, bueno, pues, pero chegou, chegou o momento, porque agora xa non se trata de, de poder facelo en menos tempo para que as cousas se podan facer, por decirlo así, con garantías. ¿no? Eh, hai xa neste mes a, a convocatoria do, do Comité Nacional, para facer o regulamento desta nova experiencia de, de convocatoria do que se deben chamar en primarias, pero que realmente... Que xa sei que non nos son, pero que decimos... Non é unha así cuestión así as exactamente, no... No? Para que nos entendamos todos ese proceso de elección máis directa do habitual do secretario xeral e remato o proceso a comezos do Bran, é dicir que agora xa é, Despois sobre as candidaturas, realmente candidatura candidatura de momento temos a De, Besteiro, a de, Besteiro, ¿no? de eh coal cando se di, eh, que Pachi Vázquez anuncia na nova que fan todos. O que pasa é que el secretario xeral etemás micros diante, pero fai o que fan todos, esperar, contar e medir a que que posibilidades terá. Digo, é eh, que eh, en política parece que o, o máis habitual é o lógico, ¿no? Eh o portavoz eh do da, da corriente do, do novo socialismo, non? Eh, que hai xente moi coñecida. que hai xente moi coñecida. Do PSDG, non? Sí. Eh, pois, Aí está eh, Liceaga, por exemplo, non? Marta Arcón. Está ¿no? Marcón, Manuel Laje, unha serie de, de persoas que, que están imersas eh, nun proceso de cambio que eh, buscan un portavoz, un, un liderazgo de cara, unha cara recoñecible de cara á opinión pública, o propio partido, non sobre todo porque este proceso eh, ten unha, unha cuestión e é que hai que hai que facer unhas candidaturas en cada, en cada agrupación para, para sacar adiante unhas, unhas listas ¿no? que encabezan, eso sí, os secretarios serais. O proceso é un proceso, un pouco é un proceso eh? moi complicado, é un proceso que eu creo que es, o principal é a labor realmente importante vai ser a que se faga pois hasta o comité nacional ou incluso creo que se hai que darlle prórroga de penaltis eu daría ya, sin sin dúbida porque é importante que que salga un proceso que se esa, que se regule ben, que se esa transparente e que, e que poda ser ademais, despois ben visilado e ben mm. eh, que que se poda facer un, un bo seguimento del, non? e a ver o que pasa, pero de momento temos un candidato. Con un candidato solo non se faría nada. Es decir, todo isto despois falaríamos de que menuda burbulla presentou o Partido Socialista para quedarse, non? O parto da Montaña. Xa, o, sea, o sea, eso xa sabemos, entonces dous, dous, bueno, pois pues, eh quizás sería o o movimento máis equilibrado, non? Pero con tres tampouco me parecen excesivos. Dentro do que é un momento en que o importante é buscar un xeito de, de un liderazgo que aglutine de novo a, ao partido, á no? militancia, de cara á confección dun proxecto. Porque hai que pensar que eh, moi probablemente non se xa, o sea, non non se, non se xa, o, este o Partido Socialista en este momento capaz de buscar ao mesmo tempo un liderazgo, un taponamento das feridas coa reincorporación non? de nunha executiva de todas as eh, sensibilidades dentro do partido e ao mesmo tempo un proxecto ilusionante todo de golpe. Sobre todo, ademais, porque queda por facer tamén outro, outra parte do proceso que ven vinculada a, eh, a Conferencia Política de Madrid non e a todos os cambios que dai poderan surdir. Acho que tamén habría que adaptarse. O problema no? o día despois. É dicir, o día, despois do, imediatamente despois do proceso electoral, suponendo que haxa tres candidaturas ou dúas, que todos acepten o resultado de, de, de reunión, desa de xuntanza, non? E, senón, e que, pues que, que E que se pleguen o proxecto, non? Claro, é que, pero o problema é que eh, o se dá, ou non se dá. E se se dá, moi ben, teremos un pois se a curto un plazo un partido forte sí. da oposición sí. e se non se dá, pois evidentemente habrá unha febleza da que serán responsables aqueles que un a cada da maioría non foron capaces de concitar pois eh, a unidade do, do partido e dous, os que a, non acabando esa maioría tampouco a respetan. Entonces, bueno, pero eso forma parte da da vida de... condición, sí, da condición da condición humana, humana es no. que lo que, digo es que de momento lo que parece ¿No? es que, digamos, hai Corriente de provincia de Coruña, Corriente de provincia de Lugo, Corriente de provincia de Ourense. Pontevedra quedai un pouco huérfana, ¿no? É unha coincidencia, <laughs> pero, pero podo te asegurar, en verdade en verdad, os digo, eh? <laughs> que eh, a provincia de Pontevedra ten moito ah, que, claro. claro, que decir claro, moito. Ten moito peso, claro, porque estamos falando de agrupacións, o a agrupación, por exemplo, de Vigo é eh, ¿no? eh, sí, eh, a pues máis numerosa, non? Ten claro. moita importancia. A provincia de Coruña no, dúas corrientes ah tamén, Santiago. A Iván, Iván, eh, Iván, Buen, Iván Fuentes, sí. eh, eh, supuestamente a de Pachi que decía que se presenta, non? Pero Pachi no, Dorense. Temos a provincia de Santiago no, tamén. Non teníamos a Dorense, porque Pachis, aquí, Pachi aquí, Dorense. Aquí, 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 o que si sí habería, eh, en algúnas ocasións, ten manifestado certa querencia eh, o tema de, do, do ministro de, de Justicia. Camaño, que se no, atendito ah, Camayo, en ocasión, ¿verdad? que además -se é secretario provincial en aquí en Coruña, sí, ¿no? en ¿no? Coruña. entonces, pues, Bueno, pero bueno, pues, amigo, o sea, te, te, te... tiene que sair un te, te, candidato de Vigo-Pontevedra. <laughs> <laughs> bueno, parte que que un, un, un cuarto, digo un cuarto sea, se se chega a ver, embargo, se chega a ver tres. Pero sin embargo, sí que me gustaría que si se dan tres, que a lo menos un fora muller. Tamén é certo. Sí. Que que con que con este escenario, pues Eu eh, creo que o no, no, Partido Socialista deberá ser o o adiantarse, aproveitando que está en un proceso así, adiantarse sí, e eh, promover Socialista fala moito sempre de a muller e tal, e logo, que, que, a primeira... Que o balón. A primeira, <laughs> presidenta do Senado, ah, eh, vale. o PP. A primeira presidenta do Congreso, o PP. Eh, sempre así. Pero se si non tiramos Un por vos, ao final non pero salirían. Pero outros fan cousas. Bueno, bueno. Bueno, supoño que vos, eh, como todo mundo, tamén pendentes tamén do que pasa en Portugal, non da situación do ah, país veciño, se preparan novos recortes sociais, novas negociacións ca, ca Troika, logo dese veto Constitucional as algún medidas de asuste do primeiro mm, ministro, bueno, todo para eh, evitar ter que pedir un segundo rescate. Novo Pido rescate. vos unha impresión moi breve sobre como están a pasar os veciños lusos. A ver, Pepe. Pois pues eu falei hoxe con un amigo portugués, un bo amigo de Porto, o que me vexo un par de veces ao mm. ano, e realmente están congojados, por decirlo suavemente. ¿no? É terrible o que está ocorrendo no país. Hay, ahora mismo non saben o que lles vai, o que lles espera. O Tribunal Constitucional doyes unha inyección de autoestima, pero o, é peor o remedio que a enfermedade, porque o goberno vai a facer ahora recortes nunha serie de servicios públicos que van a afectar a toda a poboación moito máis a dadas pagas extras dos funcionarios. Entón, está nunha situación realmente dura, moi dura, con xente pasando moi mal, Con a xente pasando moi mal na sanidade, xente que pasa moito frío, e algún, eh, Mer que algúnha xente morreu de frío por non poder encender as súas calefacións, en fin, é un auténtico desastre. E o gallá, eu quero lle moito a Portugal, Te quero lle moito os nosos veciños portugueses, non? creo que debíamos formar unha comunidade única, por menos norte de Portugal, sí. eh, con Galicia. Non? e o Gaia saian ben desta de, de esta situación, pero dá a impresión de que lle vai a costar, como decía Xorxil, sangre, sudor e lágrimas. ¿no? A ver, Marta e Javier, que estamos pechando xa. Sí, bueno, yo soy de los que, hombre, hai que respetar as instituciones, pero a mí me parece que el Tribunal Constitucional aí, yo non sé si, si pensó e repensó las consecuencias que eso traería para no, los ciudadanos. Non debía gobernar o Tribunal Constitucional. Claro, por que? Oye, o sea, muy bien, es muy bonito decir, no, nosotros somos aquí ¿eh? la justicia, entonces esto no puede ser. Bueno, mire usted, de acuerdo, pero lo que hay es lo que hay. Y si usted me obliga a que yo devuelva ese dinero, ¿dónde consigo el otro? ¿Dónde consigo el dinero para salir de esta? O sea, a mí parece, no sé, que tendría que haberlo pensado dos veces. A ver, Javier. Injusticia, pero muy gorda. Una, ha de pensar que sea la única solución cando xo está dicindo o Tribunal Constitucional que xa pares un momentiño que está a situación social moi mala. Eh? Eu creo que é unha primeira mirada, estamos facendo unha mirada curta hacia o país veciño no sentido de que efectivamente se vai a ver nesa necesidade, se vai a ver máis empeñado, pero o que había que pensar é nos prestamistas, porque os prestamistas somos nós nós tamén formamos parte dos prestamistas. Ou é que a Alemania presta por ser Alemania? Non, presta por ser Unión Europea. Entón tamén nós temos algo de culpabilidade en ese sentido, en esa injustiza. Unha injustiza na que ademais, ademais Rajoy cada vez vai entrando un poquinho máis en razón, non parece así González Pons, pero polo menos Rajoy sí, de que hai que ir parando este, este método de dar cartos a cambio de rachar con todas a, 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 a política de benestar que poda ter un país, non? E incluso máis alá da política de benestar que a política de subsistencia dos eh, servizos sociais básicos que ademais nos identifican como europeos. Entón, sabrá que parar un pouquiño aí e ver se hai que prestar os cartos como se prestaban fai pouco. España e Portugal, que entraron prácticamente como que en disuntos na, na Unión Europea, coñecemos outra Unión Europea, donde nos vían pobres, donde nos vían mal, pero onde nos eh, daban subvencións eh, finalistas, precisamente para gañar ese estado de benestar. E gañámoslo. E gañámoslo. E gañámoslo. Logo, hai que... outra maneira de facelo. Eh? Bueno, había sí, outra maneira de facelo. Entrando... Probablemente agora seixa tarde para reaccionar, porque agora, se si queremos buscar o equilibrio presupuestario que é o que está implantando Europa, Bruselas, a Troika, o Fondo Monetario, se si queremos lograr ese equilibrio presupuestario, non hai queda outra alternativa que plegarse as imposicións da Troika. É certo que cada goberno pode tomar a súa política, pero dentro de parámetros. Pero cumplir, Ten un pouquinho marxen de maniobra, porque agora, imaginávos que o goberno portugués non reacciona pasos coello dicindo vou implantar estas outras medidas. Non reacciona desa forma. Mañán vai aos mercados e quen lle presta? Esta é a cuestión. Non? É dicir, estamos nunha economía tan globalizada no entorno europeo, no entorno mundial, que non hai forma de salirse dese de círculo sin, hasta que logres o equilibrio presupuestario que nos están impoñendo. Bueno, eu creo é que... É difícil, Eh? Apretan, apretan moito algúns e outros precisamente os que prestan, claro, evidentemente prestan, apretan menos entonces eh, Habría que buscar a maneira de... Sí. Decir, que se si tivéramos claro, líderes sí, pero, europeos con claro, unha visión un poquinho máis europeísta, isto vera ido un poquinho máis a moito. Pero ¿no? eu creo que en cuanto se acaben as eleccións alemanas, a cosa cambiará. Claro, pero, pero que... problema, Susana. A ver, con eso pechamos. Que, con, bueno, non sei sé si se pechamos ou non. Pechamos, pechamos, digo xo eu. Plantea, plantea outro problema, que é que estamos gobernados por xente que non eleximos. Claro, é xo que tema doutro do da. Pois pues, pois pues, é eh, pois pues, é eh, un debate sí, moi interesante sí, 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 a ver se sí, si un día sí, o o abordamos, no. que temos moitos moitos exemplos en riba no. da mesa eh para eh pra falar dese asunto. Bueno, deixémolo hoxe aquí, moitísimas grazas a Javier, a Marta e a Pepe, grazas aos tres, como sempre foi un placer para min e seguro que para todos. Nos volvemos mañá a hora de sempre para seguir, como todos os días, analizando a actualidade que deixa a xornada.